que está en Pontevedra para toda a provincia de Pontevedra, non? Son enxeñero de montes, enxeñero técnico forestal en Pontevedra, pero tamén me gusta dicirlo sempre, non? Son secretario da Comunidade de Montes. Son secretario da Comunidade de Montes, o sea que ao final bebo de todos os lados. O mellor son a parte enxeñeira, pero tamén sufro a parte do día a día, non? Que seguramente que a maioría de aquí seredes comuneiros ou directivos de Comunidade de Montes. Eso estou convencido, mellor algún particular. Pero tamén sufro, pero disfruto, porque onta noite, por exemplo, me poño, se me empezo a enrollar, tal me cortades, eu teño ese defecto insano. Onta noite ás 2 da mañán estaba planificando no monte pois unha proposta de diferentes, e moi enlazado co que decía aquí Morgade, de diferentes zonas de actuación para mellora para uso social do meu monte, 7 ou 8 zonas onde estamos recuperando con casquiñeiro tal, con unha finalidade única. Sobre todo, economía. E vío porque é do medio, non? Iremos a negociar co Concello, iremos a ver se o mellor a Deputación con un parque forestal, a ver se o mellor as entidades privadas como poden ser a banca ou o banco non sei que, ou eu son de Redondela, non? Entonces, pois unha Plastic Tal que fai ali para pezas para Citroën, pois aquí hai que colaborar todos, non? Entonces, falamos de economía no monte, no medio, non? Xa dixeches antes, pero eu sempre aproveito, sei que vou falar bastante de bioeconomía, que é un palabra así moi moderno, pero é o de sempre, non? Morgade falou de bioeconomía. A xente necesitaba para o seu desenvolvemento, para a súa economía particular, ir ao estrume, ir ao monte a buscar os recursos que había, as pedras, os canteiros, a xente para facer as casas, os muros. Eso é bioeconomía. Por moito que ahora esa palabra se utilice no século XXI, xa viña de antes, o sea, non é nada novo. Únicamente, como antes non aparecía nos dicionarios, e ahora sí. Pero a xente, anda que parezca que eran aqueles humiños que estaban os nativos, non? Os nativos sabían o que era bioeconomía, e a bioeconomía do monte, vale. Entonces, o monte galego, a maioría dele non é público, hai unha pequena parte, vamos ao Monte Aloia, podemos ir ali, é público, a maioría, hai unha zona que dentro do Monte Aloia non é, do parque non é público, pero bueno, é público. Ten propietarios particulares e veciñais en mancomún, vale? Isto o digo sobre todo porque nas zonas máis urbanas, o que dixo un compañeiro, a xente pensa que, e aí un compañero meu dicía, oye, non, un compañero de Comunidade de Monte, dicía, oye, que vayan coa bicicleta a tirarse por o Monte Aloia tal, ou que vayan a coller os cantos rodados, ou que vayan co quad polo Monte Aloia. A ver canto tarda unha xente forestal. As Comunidades de Monte somos gentiles ante todo. Permitimos que a xente entre, como decía antes, sin problema. Un uso social, un uso deportivo, total. Somos, vou botar flores, obviamente. Depois, sabrá a xente que me quita as flores, non? Pero deixamos o monte aberto. A monte da miña nai, falando claro, xa me pedirás permiso para entrar. Pero no monte veciñal, que está ao lado, non pasa nada. Podedes entrar, podedes pasear, podedes coller unhas castañas, uns cogumelos. Oye, tampouco te pases. Porque ao final tamén ten un coste, ainda que parece que non, que a veces a xente pensa iso, non, e que ten un coste. Para contextualizar, bueno, o que acabo de explicar, montes públicos, montes veciñais en mancomún, montes particulares, xa o comentou o Morgade antes, pero bueno, a nivel de cifras, pois, bueno, 450.000 propietarios, con 1.300.000 hectáreas para xestionado por particulares, non? Como podedes ser a maioría de vos, seguramente que se non sodes vos, son a vosa familia, tedes unha devesa, unha leira, un torciño no monte, non? Se non é aquí en Vigo, pois é o mellor na aldea, non? Se non sodes oriundos de aquí, de Beade. Monte veciñai, sobre 2.800 propietarios, casi 700.000 hectáreas, 600 e pico mil hectáreas. E hai algúns montes públicos, como decíamos antes, sobre 240, con uns 45.000 hectáreas. Vale. No resto da península, pois, soe ser ao revés, non? A maioría soe ser montes públicos, e menos montes veciñais, casi, monte veciñal é algo moi do noroeste peninsular, Galicia, a representación en León, en Asturias, e en Portugal, co tema dos baldíos, aquí se utilizaba moita a palabra baldío, e ainda se utiliza ahora o baldío que está lá, que parece que non é de nadie, pero
non é de nadie, pero é de todos os que quedan, os que están comuneiros, que están asentados na vila. Pois en Portugal se utiliza a palabra baldío para o equivalente aquí ao monte veciñal, vale? Aquí quitei diferente información, xa que estamos en Vigo, na revista Montes de Vigo do ano 2016, aquí a Mancomunidade, que estades aquí representada tamén, pois se preguntou no seu día unha enquisa se se sabía a xente aquí de Vigo quen é o titular o propietario dos Montes de Vigo, non? Do que é a Mancomunidade Montes de Vigo. E, bueno, obviamente, sorprende de que había un 52% que non sabía. Non contesta outro 3%, tal. Uns pensaban que propietarios particulares e privados, organismos públicos un 17%, pois non. Comunidades de montes xa estaba máis encauzado, non? Porque a maioría dos montes de Vigo son de comunidades de montes. Normalmente hai tamén montes particulares, pero, bueno, sorprende este dato. E isto enlaza moito co que comentaba antes de falta de educación de que é iso dun monte veciñal, non? Eu, por exemplo, donde son secretario, pois sí que é unha falta de oportunidade, o que comentaba antes, e tamén defendo eu, esa falta de achegar, sobre todo a xente máis nova ao monte. Nós facemos o día da árbore, saben un pouco, hubo cambio de directiva, ardeu o monte, 2006, entonces todos os anos unha día da árbore cos nenos, coas familias, e dentro uns anos para cá xa temos 2 ou 3 colexios de Redondela que queren ir ao monte cos nenos. Este ano dixeron 400 nenos, eu non sei que vou facer, ainda me suspenderon, dixeron que o venres día 3 queren vir 400 nenos ao monte a mirar o miradoiro, non sei que, me parece fantástico, ainda que ese día sudamos a gota gorda os 4 directivos que vamos a estar ali ás 10 da mañán, é fantástico que os colexios digan, oye, pero se temos interés, entonces que pasa aquí para que no programa de estudios non se planifique isto? Porque tenen interés. En 2 ou 3 anos, pois, 400 nenos queren subir ao monte a ver que é isto do monte veciñal, que é isto do miradoiro, que se mira a ría, que non sei que, oye, que hai plantado ali, que recursos. O sea, é fantástico. Hai interés. Por que poñemos esa barreira para impedir coñecer o que temos aí ao lado? E que nos interesa? Bueno, isto é unha caracterización de Montes de Vigo, non? 12 montes veciñais, unha entidade local menor, 1565 hectáreas, espacio forestal, supone un 17% da superficie do tramo municipal, diferentes datos, non? Respecto ao que son os montes veciñais, non falo dos montes privados. Aquí anda Beade, 106 son datos, non mellor están algo a que actualizaron, non sei. 2006, me parece. Sí, eran do 2006. E empezamos a falar do que é economía, bioeconomía. Un dos problemas que máis preocupa a calquer directiva, a calquer asamblea de comuneiros son as fontes de financiamento, de onde sacan o recurso para poder facer o que necesita o monte, o planning social que se plantexa ese pobo, ese lugar, esa parroquia respecto ao monte veciñal. O primeiro, obviamente, é o autofinanciamento, rentas forestais propias, pois se cortas madeiras, nalgúns sitios aportación de comuneiros, que eu ainda non mirei, pero, bueno, cabe esa posibilidade, non? Cabe esa posibilidade. Eu, cada vez, o mellor con un punto de maldad, cada vez penso máis en proponer un día a asamblea para ver quen realmente quere ser comuneiro e quen lle interesa e quen non. Ou de establecer unha aportación mínima do comuneiro. Oye, 50 euros ao ano, eu o poño para a festa da miña parroquia. O poñería máis encantado os outros 50 euros para que se restaure a vaguada, que se arregle o monte de Espiño ou que o miradoiro do Outeiro Grande este perfecto. Non é nada desproporcionado. Aquí podemos empezar a falar xa algo que vamos a falar ao final, que son os servicios ecosistémicos, outra palabra destas modernas, os servicios ecosistémicos que dá o monte e que estamos dispostos a pagar por esas alternativas máis alá o mellor da produción da madeira, non? Que é rentas forestais propias, que son diversas, depois falamos un pouco máis disso. Rentas non forestais, oye, pois temos arrendamentos para cultivos agrícolas, kibis, viñedos, hai antenas de telefonía, instalacións diversas que tens unha renta, pois o mellor iso, faise construirse unha nave porque é de interés público, se fai un arrendamento e tes un ingreso. Depois, o contrato de xestión pública, que son, bueno, pois as cesións, os convenios da Xunta, non, de toda a vida, que eles xestionan con seus recursos, unha parte para a comunidade, carganche unha deuda, vaise facendo un equilibrio de ingresos e gastos, bueno, e despois o número nunca dá.
contrato de xestión privado, pois sería o mesmo, pero cunha entidade que quera facer unha inversión no monte, se fai unha cesión e durante un X anos, pois, se establece un marco relacional, pois de cada vez que haxa un ingreso, pois unha parte para a comunidade e a outra para seguir mantendo a actividade desa entidade privada, non? E, obviamente, despois están as subvencións públicas e privadas e as externalidades, que é o que dicía antes, de servicios ecosistémicos, que a ver se nun futuro alguén empeza a pagar ese mercado do carbono, ese canon da auga, falamos despois un poquinho máis dese tema. Preocupación por de onde sacamos os cartos, como xestionamos para poder mover o que é unha comunidade de montes, non? A comunidade de montes, xa antes o marcaba, ten un gran potencial para xerar emprego, non? Aquí na mancomunidade de Vigo, ano pasado, pois en 2018 andaban sobre 40, unha media de 40 persoas contratadas. Non eran continuas, senón que había unhas varios meses, outras 6 meses e outros durante todo o ano. 40 personas en torno aos montes de Vigo. Oye, é unha cifra interesante, xa é unha pyme xeitosa, non? Creo que hai que terlo en conta. Que podemos facer? Hai posibilidade de aumentar o emprego directo nos montes? Que podemos facer? Vamos a ver, esa pregunta, todos os directivos e ao mellor a sociedade tamén tiña que asumila, non? Asumila para dicir, oye, existe un gran potencial. Como decía antes Morgade, xa antes se aproveitaban os trumes, se aproveitaban os recursos, pero non é algo que quedase aí, que está, como digo eu, con todo interés metafórico, abro a ventana e miro o mar, pero abro a ventana de atrás e miro o monte, queda lá atrás. Non, a ventana de atrás é tan importante como a ventana de adiante, vale? E sobre todo, a nivel económico, hai un factor importante social, emprego. Aquí na mancomunidade de Vigo tamén hai que recoñecer, non? Que existe unha relación co Concello, na que o Concello pon unha serie de recursos en combinación coa mancomunidade para facer traballos nas áreas recreativas, arreglar diferentes sendeiros, rareos, podas, tratamentos fitosanitarios, rozas, e iso axuda a consolidar un mínimo de traballo e, dende o meu punto de vista, a devolver un pouco todo ese beneficio que os montes veciñais do Vigo lle ofrecen a toda a cidadanía, non? Vale? Esas 1.500 hectáreas, esas repercute sobre casi 300.000 habitantes, non? Que suben o monte cada 2x3 en toda esa rede de áreas recreativas a disfrutar o fin de semana. Ahora mesmo estaban cunha andaina no monte, seguramente que en todas esas áreas recreativas os e mañán seguro que dan bo día, vai estar chea de xente que chega ali, disfruta e marcha. Eso está ali a súa disposición, gratuito. Vale, isto así un poquinho para introducción. E quería facer unha cuestión sobre a reinversión de ingresos no monte, porque é unha cuestión que moita xente non sabe, é que os montes veciñais, a diferente dos propietarios, existe unha legislación, pola lei de montes, que establece unhas cotas de investimento dos ingresos no monte. Vale. Antes, coa lei anterior, eran un 15%, si eran dos ingresos derivados de aproveitamento, ou aproveitamentos que foran de incendio, parago temporal, e o resto de aproveitamentos tamén, 15%. Actualmente, no caso de ser de incendios, hai que reinvertir o 100% e o 40% no resto dos ingresos. Eu teño 1.000 e dese 1.000 teño que meter 400 no monte para volver a restaurar o monte, para manter as pistas, para plantacións, para podas, para mellora, e outros usos diversos. Entonces, é unha cuestión que a nivel de propiedade forestal é exclusiva dos montes veciñais, vale? E isto se descoñece. Non é, todo o que sale do monte se vai para... Non. A maioría do que sale do monte, un importante porcentaxe, ten que ir para o propio monte. E se de incendio actualmente é o 100% incendio forestal, prago ou temporal. Nadie se queda... Vale. Os montes hai que ter en conta de que nesta zona, sobre todo, casi todos os ingresos se reinvirten no propio monte, pero hai outras zonas de Galicia onde hai, a lei o establece de que hai posibilidade de repartir entre comuneiros. Aquí non é habitual, pero hai outras zonas que sí, e, teñen as súas dinámicas. Obviamente, a mellor son zonas onde hai 15 comuneiros, e aquí o mellor estamos falando de 300 comuneiros,
E ao final, entre que tes que declararlo, porque non é repartir e xa está, hai que declarar, e os impostos son os que son, é máis lío que... E ao final, aquí cando falo de aquí, falo de toda Pontevedra, sur de Pontevedra, hai unha filosofía máis de darlle, de prevalecer ese uso social do monte comunal, vale? En Galicia andamos sobre os 2.800 comunidades de montes. En Asturias tiñamos uns datos aí sobre 77, ou mellor unha máis porque se estaban dinamizando. Castela e León unha tamén, non puxen aquí as de Portugal, pero están os baldíos tamén. Desgraciadamente en Galicia, pois bueno, pois se dicimos que 1.000 están operativas e que teñen un mínimo de actividade, xa é moito dicir, non? Dentro desas habrá unhas máis dinámicas e outras menos. Eu creo que hai determinadas zonas en Galicia, pero creo que a provincia de Pontevedra nese sentido, sobre todo casi toda Pontevedra é bastante dinámica as comunidades. Eu creo que se collemos as comunidades máis dinámicas, o mellor unha gran porcentaxe das 1.000 están en todo o que nos conhecemos como a provincia de Pontevedra, non? Nós dentro da Asociación Forestal do Departamento Contable levamos a contabilidade de moitas comunidades, é un servicio que ofrecemos. Entonces, iso nos permite ter bastante información de ingresos, gastos, de como se fai esa reinversión. Entón, se nos ocurriu facer un estudio que vou mostrar aquí un pequeno resumen sobre unha mostra de 144 comunidades activas, o sea, activas, que teñen ingresos, gastos, que moven o monte, que actúan a nivel social, a nivel forestal e a nivel medioambiental, tamén facendo actuación medioambiental no monte, que estaban repartidos por toda a xeografía galega en 34 municipios diferentes. Durante o período 2009-2013 analizamos eses gastos e eses ingresos de forma conxunta, vale? Entonces, nos atopamos, bueno, que ingresos de madeira, pois estamos falando que nese período de 5 anos tiñan 10 millóns de euros, vale? De ingresos de madeira. O ingreso de madeira a nivel forestal, pois actualmente nas comunidades e nos particulares é un dos principais ingresos que existe para mantemento da actividade forestal, en este caso das comunidades de montes, eso hai que recoñecelo, é así. Pero ese ingreso, bueno, empezamos a contrastar cos gastos. Entón temos 12,5% dos ingresos da madeira pois se gastan en servicios de xestión. Aí estamos os ingenieros tamén, estamos aí metidos, pois os topógrafos, si administrativos, si personal para facer xestión, non? Depois temos sobre, bueno, pois 17 millóns de euros en inversión do monte. Bueno, traballos silvícolas, feitos por empresas ou por personal propio, non? Oye, pois aquí xa temos que a madeira non nos dá. Xa, a primeira conclusión que sacamos, a madeira, un déficit de 8 millóns de euros, con todo o que as comunidades fan no monte, o que se corta non dá para cubrir. Eu digo porque a veces chego ali, vou ao bar tamén, vou a tomar un viño e me ven bueno, estabas cortando madeira, a ver cando empezamos a repartir. Repartir o qué? A mí non me dan os cartos. A xente parece que no monte sempre hai cartos. No monte, xa hai mentras vas a madeira lá arriba no monte, sempre hai cartos. A madeira non dá. Bueno, xa lle acabo de dar un pa diante. E empezamos a sumar máis gastos ainda. Outro gasto, 2 millóns de euros, bueno, por mantemento de infraestructuras, por exemplo, as pistas, depósito de augas, vale? O déficit xa está no 10%. Os ingresos por venta de madeira non son capaces de cubrir nin o 50% dos gastos ordinarios relacionados coa inversión forestal. Tampouco poño isto para desanimar a nadie, simplemente para saber o que hai. Non hai nada mellor para gestionar ben as cousas como ter a mellor información posible. E de diferentes fontes, tampouco. Pero bueno, de eses 5 anos, con esas 144 comunidades que se moven, nos dan estes resultados. Bueno, pero ainda por encima vai e gastamos en vez de inversión. Palabras contables que, ao fin e ao cabo, son adquisición de maquinaria, construcción de depósitos contra incendios, garaxes, almacén de maquinaria, unha comunidade que teña atrás. Vale, pois gastanse 9 millóns de euros en esas 144 comunidades. Ala, xa vamos con un déficit de 20 millóns respecto a madeira.
Bueno, pero non empezamos a darlle a volta a tortilla, non? Obviamente, hai subvencións, nestas comunidades tiveron 7 millóns de euros de subvencións, representa o 23% do consulto das inversións realizadas coa mellora do monte, vale? Pero, aínda así, hai un déficit de 12 millóns, que é o 40% das inversións realizadas no monte deberán ser financiadas con fondos allí a actividade forestal. Outro dos mitos que sempre se dice das comunidades de monte, vos vivide de subvencións, xa vos subvencionarán e despois a que fará despleitesía que nos dá a subvención tamén. A subvención non dá para facer todo o que os comuneiros e comuneiras deste país fan no monte, vale? Vamos a tirar máis mitos. Como cubrimos todo este desasuste? Oye, pois, ainda así hai arrendamentos que falábamos antes, bueno, pois arrendamento para parques eólicos, canteiras, producións agrícolas, viñedos, unha nave, bueno, pois hai 6 millóns de euros, vamos reducindo o déficit, vale? Hai outros ingresos desafortunados, que sobre todo ligados a 4 millóns de euros por procesos expropiatorios, que te expropien o monte é o peor que che pode pasar dende un punto de vista da comunidade de montes. E depois o interesante destes 4 millóns é que depois intenta recuperar o superficie como monte veciñal. Podes comprar terreno e que se meta, que se clasifique como monte veciñal. Ao final tampouco termina sendo... É unha realidade, entre nas contas, pero a expropiación para min non é un método, está así nun color máis oscuro como rojo alerta, non é o que interesa, que te expropien para solucionar o problema económico da comunidade de montes. Vale, outros ingresos, e aquí tamén sumo outra, era bancarios de tema de fondos que teñen no banco por procesos expropiatorios, e este é o ingreso propio dos 3 millóns propio da expropiación en sí. Entón, bueno, nestes 5 anos, o roto polo descosido, dicimos, bueno, pois aí quedamos, están unhas contas ben. O problema non, a oportunidade que lle dá os montes veciñais á sociedade é que, ao final, hai 16 millóns de euros que os comuneiros e comuneiras fan sobre no seu pobo, no seu monte, para que todo o mundo disfrute cos fondos propios. Que son esos fondos propios? Porque realmente isto non daría a suma, a 15 millóns de euros de diferencial, que as comunidades teñen que facer frente para a súa obra social e cultural. Pois, básicamente, que dos 5 anos eses que se analizaron, pois había recursos anteriores e que se gastan en obra social. O que quero dicir é que, mirado que se invirte en monte, que é moito e é necesario inversións en monte, vale? E o que se invirte en obra social e cultural. Vale, aquí entramos, por exemplo, a mellor este centro foi iniciado coa actividade cos recursos dos piñeros que se cortaron no seu día, ou iso pasa moitas veces, ou un pequeno pabellón de deportes, ou unha pequena área, unha área recreativa, entra en social tamén. E creo que este é un recorrido interesante para darse conta de que romper varios mitos e dicir, alá arriba sempre hai cartos, no monte sempre hai cartos, e eu o que quero dicir é que a madeira pouco dá, dependemos bastante da subvención, pero non tanto como se pensa, e todo o traballo que se fai no monte e que se fai a nivel social gracias ás comunidades de montes, non? E estamos falando solamente de 144, hasta 2.800 que pasa. Dinámicas habrá sobre 1.000, é o que dixen antes, tampouco hai que... O que sí, vamos a darlle a mirar o vaso medio cheo, se 1.000 son dinámicas, que pasará cando 2.800 esan dinámicas? Isto vamos a ser unha locomotora, E creo que esa é a forma de ler o monte veciñal e o eido forestal, vale? Bueno, hai que completar, ter un apoio financiero para cubrir os gastos, vale? De cara a conseguir unha xestión sostible do monte e poder facer actuación de interés social que beneficien a toda a sociedade, non? A actividade forestal tradicional non dá para cubrir todos os ingresos, ainda que sexa un mantra que se repite unha e outra vez. É fundamental, tampouco vou negar, eu non a nego. A industria forestal, pois, bueno, move moita economía, moita bioeconomía. Este é un cuadro da industria do fluxo na cadea forestal.
sobre no 2017, 8 millóns e medio de metros cúbicos de eucalipto, sobre todo eucalipto, despois seguido de coníferas frondosas para primeira transformación, segunda transformación, bueno, chegando a envases, embalases, carpintería, mobiliario e papel, non? Aquí temos un dato do ano 2018, antes era 2017, pues andamos en eucalipto casi 6 millóns de metros cúbicos cortados, 3,5 de piñeiros, 293.000 de frondosas. Isto repercute aos propietarios forestais unha estimación feita con número 285 millóns de euros, que eucalipto proporciona 205 millóns, piñeiros 73 millóns, frondosas sobre 7 millóns, vale? Este empleo, vamos a falar tamén desa parte da bioeconomía máis social, non? Que é o emprego. En Galicia, pois, bueno, o sector forestal, silvicultura, industrias diversas, fabricación de móviles, nos vamos a 20.320 empregos creados no ano 2017. Bueno, aí temos unha distribución por provincias. Bueno, Coruña é unha provincia bastante dinámica nese sentido. E exportamos moito produto, moita madeira, moito papel, moito manufacturas de madeira, vale? Tableiros. No ano 2000, se falamos de 436 millóns de euros en exportacións, no 2017 falábamos, duplicouse, vai aumentando, vale? Somos potencia nese sentido. E o que quero con esta imaxe xa empezar a destacar é falar máis desa bioeconomía, non? Galicia movémonos sobre todo con coníferas, eucalipto e frondosas, e a posibilidades que nos están levando a cabo para que teñen un valor engadido, non? Con esa madeira, con esos produtos que salen tamén da árbore, non? E poño intencionalmente a construción de edificios de madeira, hai 2, 3, 4, 5, 6, 7 plantas, que aí atrás era bastante impensable de que se podan facer edificios así, e Óscar o mellor sabe mellor que a mí, pero hai edificios xa máis altos, planificados e feitos. Este creo que era un diseño para Lugo, e isto necesita moita tecnoloxía, un produto de calidade, e sobre todo, bueno, ter un recurso nos montes, se son diseñados particulares, un recurso para non ter que importar esa madeira para facer eses edificios de madeira que a todos nos gustan. Cando entramos nun edificio e miramos madeira, nos gusta, porque además estamos instituindo outro produto, que son os formigóns, que os formigóns teñen uns problemas ambientales, sobre todo na produción moito máis elevados que a madeira, non son renovables, etc. E aquí meto a pulla respecto a madeira de frondosas de alto valor, non? Antes, o gran mercado está en coníferas e en eucalipto, pero cosea bastante a pata das frondosas. Tamén hai que ter en conta que para producir madeira de calidade os montes galegos e o mellor os montes veciñais hai que seleccionar ben os terrenos, non? Porque ao final son as zonas máis arriba onde non hai un suelo moi profundos. Non hai que engañarse tamén. Unha cosa é ter unha masa de frondosas protectora, que, bueno, vai ao seu ritmo, e outra cosa é para producir madeira de alto valor para facer cosas como este edificio, non? Necesitan terrenos ben profundos, con unhas características, unhas orientacións, en algúns casos hasta necesitan algo de regadío, non? De forma puntual nos primeiros anos. Bueno, pero podense, bueno, buscaríase madeira de chapa de serras en nós, árboles con un mínimo de diámetro, ben podados, cilíndricos, unha densidade final de 150-150 pés por hectárea. Volvo a facer outra das preguntas que aparecía no ano 2016 na revista Montes de Vigo. Estaría disposto a contribuir económicamente de alguna forma para mellorar a calidade do monte? Bueno, un 51% da xente dicía que sí. Bueno, pois está ben. Se leemos o vaso medio cheo, porque se leemos o vaso medio vacío é que a outra mitad lle trae sin cuidado. E agora vou ser un pouco exagerado, non? Lle trae sin cuidado de onde sale a súa madeira, lle trae sin cuidado que pase co áreas recreativas, lle trae sin cuidado de onde ven a auga que abre na villa, lle trae sin cuidado que haxe unha avalancha polo río abaixo e queden os bancos marisqueiros soterrados. O mellor son un pouco demagogo,
Pero vamos a ver as cousas como me sorprende de que a mitad da población pois diga que eu non estou disposto a contribuir. Oye, pero se vives disto, o parte da tua vida é fundamental para isto. Mellor traballas en Citroën ou traballas de constructor, pero cando vas a casa e abres a villa, onde pensades que ven a agua? Do embalse de Eiras, que está lá, en Ponte Caldelas, ou do de Zamás. E onde está? No monte. Eu creo que a auga non se debería vender como auga que acuaria, non. Auga do monte. Porque non é auga do monte. Auga pode ser da chuvia e tal, sí, efectivamente, é o ciclo da auga. Pero onde ven a auga que sale? Auga do monte. E mellor do monte veciñal, no seu día, se o monte de Zamás está bueno, particulares ao redor. En todo caso, sí que nese mesma enquisa, bueno, no ano 2015 neste caso, mirábamos que o monte de Vigo, bueno, pues, fan uso protector, ten un importante, uso protector un 4%, uso productor un 40%, pero sobre todo uso social extensivo e uso social intensivo, o 56%, non? Se non me equivoco. O sea, está ben valorado, faise, e se hai este alto porcentaxe de uso social é porque a xente o demande, e a xente o valora. O mellor a enquisa non o traslada, pero o mellor a enquisa já está facendo na propia área recreativa que está disfrutando. Falta esa parte educacional que falábamos ao principio, seguramente. Entón, ahora, vamos a falar un pouquinho de outros aproveitamentos distintos da madeira, todo relacionado coa bioeconomía, coa economía do monte, non? Que xa un listado. Enerxía eólica, biomasa, pequenos froitos, cultivos, cogumelos, resina, plantas medicinais e aromáticas, mel, pasto, segando, caza, pesca fluvial, patrimonio cultural e depois os bens intangibles que sempre o meto por aí polo medio porque penso que hai que falar deles, non? E xa falou antes Morgade. Vou pasar un pouco rápido porque eu me estendo tamén moito. Este aproveitamento da biomasa, este é un caso, bueno, que onde temos ali oficina en Pontareas, na parroquia de Sinzo, pois a comunidade, pois fai aproveitamento da biomasa con restos de ao principio utilizaban o eucalipto, o mellor que sale a aproveitar o piñeiro, teñen unha pequena esteladora, teñen unha nave para secado e teñen unha caldeira de estelas que aforran, primeiro, afórrase en gasoil, cámbiase o uso do gasoil por unha enerxía renovable, vale? E despois hai este é un empregado da comunidade, parte do seu tempo é preparar este material para que funcione a caldeira dun centro cultural que debe ter máis de 500 metros cuadrados entre as tres plantas, eu creo que debe andar nos 800, porque son 4 plantas, 800 seguramente. Vale, entonces, é un dos recursos do monte. Se miramos diferentes iniciativas de biomasa, pues, o mellor algún de vos ten unha caldeira de peles, eu teño unha caldeira de peles, eso ven sobre todo de madeira de piñeiro, vale? Cada vez hai un mercado maior, aforras cartos respecto ás enerxías fósiles, vale? Aquí en Vigo, pois, Coruso, pois, tiña unha esteladora para aproveitamento de biomasa, non? Isto ardeulle co incendio, non? Co incendio do 2017 ardeulle onde tiña a esteladora. E aquí dabanlle tamén para tratar o tema das palmeiras, que era un residuo que se sedaba, pois tratábana, astillábana e dabanlle un uso como biomasa, non? Isto tamén é unha función social. O Concello e os que xestionaban o tema do problema do picudo das palmeiras que lle secaban, tiñan que facer algo con ese... E que facían? Pois, bueno, a Comunidade de Montes, que fixo unha inversión e fixo unha aposta por ter unha alternativa, deulle unha saída. Realmente creo que viña tamén hasta de Pontevedra. E se vos fixades, pois esta parte de aquí... Por lo menos debe estar de Bernadette facer aí. Sí, bueno, claro, moitas, de particulares e de... Pois esta zona de aquí para que ligar un poquinho, por exemplo, aproveitamento de biomasa. Que suporía aproveitamento de biomasa a nivel de bioeconomía, pero ligado co emprego? Empresas de venta de maquinaria por produción de biomasa. Aí hai traballo. Empregos relacionados coa venta de estela. Os propios operarios que producen a estela e os operarios da entidade compradora e todo o sistema que se será, vale? Fabricantes de caldeiras e instaladores de caldeiras. Seguramente as hai, pero bueno, simplemente co tema da biomasa xa estamos falando de todo este emprego ligado ao monte. Isto
nas diferentes filminas vou poñendo de vez en cando emprego, que considerei eu que podría xerar, que considerei porque se mira, porque existe, porque é unha realidade. Hai unha cosa máis grande que está facendo Greenalia, non? En Curtis, que vai producir, bueno, que está construindo unha planta de biomasa que creo que ten para consumir, non sei se medio millón de toneladas o ano, non? De restos de corta ou de rareos de piñeiro, ou selección de brotes de eucalipto, etc. Vale. Isto xa é, bueno, pues crear 40 empregos e producir calor para suministrar, non? A unha rede de calor, a un pobo, tamén é outra cuestión, a rede de calor, que tes unha caldeira de altas potencias e podes suministrar a edificios públicos. Os de Greenalia, por exemplo, suministran de Astilla a diferentes hospitales, creo que algún de Vigo tamén, de diferentes puntos de Galicia, non? Porque no seu día esa infraestructura pública decidiu apostar en cambiar o gasoil por enerxía renovable, neste caso a biomasa. Pequenos froitos forestais, bueno, aquí saides vos, Beade, co tema da cereixa, que apostades por ter unha plantación de cereixa, que no seu día esperemos que dé unha produción interesante, non? Pois, perdón. Entón, bueno, pequenos froitos forestais, cereixas, frambuesas, arandeiras, antas de Ullo, pois, bueno, pois un 20 hectáreas dun monte veciñal, pois, para producir frambuesa, que despois fan diferentes produtos, que vamos a unha tenda de delicatessen e os miramos ali. E de onde veñen? Do monte que temos aí atrás, ou, bueno, o que está en Lugo. Isto xenera o seu emprego e isto é bioeconomía. Tamén vou dicir unha cosa, xa o dixen antes, pero repito, de vez en cando vou repetir. Hai que ter cuidado, non todos os montes valen para todo. Aquí o mellor estamos facendo un compendio de 50 cousas, digo, oye, levantados o mañán, vade xunto vos o presidente e dicide, temos que plantar frambuesas, poñer unha esteladora, o porco celta e tal. Para. A mellor no teu monte podes poñer, tes unha parceliña de piñeiro, tes unha parcela, bueno, oye, este ten profundidade, pois cambio o eucalipto por uns castiñeiros, e ali na outra zona siga vendo o eucalipto, ali na outra zona, oye, pero hai un veciño que... Vou contar o caso da miña parroquia, vamos a... Nos chegamos outro día ali, e iso é un enxeñeiro, tamén isto un pouco para que miremos que a veces os enxeñeiros vamos así, tamén non quero... Eu cheguei ali e me dixo o meu presidente, o presidente estaba mirando para unha vaguada, contas un pouco tamén así nos despertamos, non? Estaba mirando para a vaguada que levamos 5 anos aí plantando nela e dicindo, vai lento isto, non? Entón o presidente da Galonte dice, mira, comer, e por que non o facemos aquí atrás? E dixe, hostia, tes toda razón do mundo. Que pasa? Pois pasa unha pista, e a pista ten, no seu día, fixo a icona, e meteu pala e tal, e o terreno está aquí arriba. E agora, 1,5 metro de terra negra, maravillosa. Chamamos a tractor de martillos, dalle pastilla a isto. Nos cargamos ali 1,5 hectáreas de eucalipto, plantado todo de castañas, a ver o que nos sale o invento. Pero ese é o sitio onde tiñamos que facelo. O castaño non o vou plantar na vaguada, bueno, a vaguada pode ser a nivel conservador, pero para producir castaña vai ser aquel sitio onde ten profundidade e sei que vai ben o conto. Ahora, tampouco vou plantar no outro trozo de monte que temos que é un pedregal. Non. Cada cousa no seu sitio e dentro das posibilidades. Un veciño tamén, por exemplo, que depois falaremos, quero meter unhas cabras, non hai problema. Nos deixamos o monte 15 hectáreas, co contrato oportuno, 15 hectáreas, tal. Entón estaba todo animado, pero xa frenou. E dixo, ui, espera que a miña 150 cabras que iba a meter, parece ser que non me dan os números, foi a meira, mirar e tal, entón ainda ten que darlle unha segunda volta. Tamén hai que ter cuidado cos proxectos industriais, económicos, ou como querades decir, hai que facer ben os números. E se hai posibilidades, porque querer forzar a máquina tampouco vale a pena, porque unha vez que un proxecto destes falla, despois ese é a boquilla de todos. Entón as cousas hai que facelas ben. E iso vale para todo, non solamente para as frambuesas. Este monte de couso de Gondomar, non? Que ten aí unha parceliña de pequenos froitos forestais, que, bueno, fixo a aposta de meter frambuesa, groselleira e arándano, non? Según esta disposición, o arándano ao revés, a frambuesa e aquí a groselleira. Unhas instalacións que teñen o seu coste, claro, pero é unha aposta. Teñen unha serie de recursos, aproveitan, teñen personal propio e aproveitan, vale? A ver que resultado lles dá neste sentido. Olha, aquí na Mancomunidade, tamén vamos a mirar para a Mancomunidade, xa que estamos en Vigo, tamén facedes, polo menos, traballo didáctico, froito dos nosos montes, varias edicións, explicando as posibilidades do monte, que tamén é importante explicar. Pois, bueno, tédelo claro, cogumelos, castañas, vale? Oliva tamén, que é outro caso, outro tema que do que hai que falar. Castaña,
Bueno, pues en toda Galicia temos casos como Amaralante que se organizan e están producindo castaña, recollendo castaña. Tamén hai que ter en conta que hai determinadas zonas, como decía antes Morgade, que aquí podrán facer tranquilamente sin que nadie entre a levar a castaña, pero vas a Vilaboa aí, donde teñen ao lado do Parque Forestal este, donde pasan todos os domingos 100 personas e no outono non atopas castañas. Non atopas castaña. Eu só fun algunha vez e non, mira que hai castiñeiros ali naquela zona para baixo, pero non atopas. E é que non produzcan, é que non tardan en cair para que chas leven. Ese é outro problema que alguna xente plantea. Oye, eu gastei en poñer os castaños micorrizados e tal, e me creceron máis rápido, me producen unha castaña máis. Falei coa da ISP, falei con Manuel alá na ISP, me dixo, oye, exposición norte-leste, e veña, mételle 3 anos de regadío, e despois empezas a producir, e 6.000 euros a... Hostia, pero chego a coller as castañas. Bueno, entonces hai que saber estas cousas, vale? Non, pero mira, se lle di pas castaña. Bueno, aquí teño datos de castaña. Alibós, por exemplo, un dos máis grandes comercializadores de castaña, na Iciña, unha cooperativa, unha empresa que tamén produce diferentes produtos, non? Bueno, pues, Alibós pelan e procesa 70.000 kilos diarios de castaña. Isto está en Lugo, como se chama? Cabrero, por aí. No, este Alibós non está. Uf, non me acordo. Bueno, Lugo, ahora non me acordo como Montarroso, non era? Esta de Montarroso. Oye, despois os precios, 0,80, un 30, pues variedades tradicionais e unha variedade máis novas, un 5, 2, 10. Bueno, de 0,80 a 2,10 euros, obviamente. Estas que vos miramos aquí, Coren compra 1 millón de kilos de castaña galegas para alimentar cerdos de gama selecta. Compra unha chea de castaña, despois vos vades ao campo e mirades ali, eu mirei, pues, pata tal de castaña, isto debes saber a Dios. Bueno, pues é isto. E onde ven? Do monte. Son máis caro, non comprei ainda, pero é máis caro. Oye, pero mellor es, claro, esa castaña é de 0,80 porque é de segunda. E cando faz castaña da boa, tens que intentar colocar a 2,10 euros, non? Bueno, características, marcos de plantación, recomendable rego por regoteo nos primeiros anos, hai que ter o tema, cuidado co tema da tinta, híbridos insertados para ter que sativa, hai híbridos non insertados máis económicos, pero o 90.044 que, bueno, que produce algo de castaña, pero non é sativa, non? Estas cousas necesitan o seu asesoramento e as súas cuestións. Pero, bueno, de 15 a 25 anos temos 60 kilos por pé, que o millón dunha hectárea son 5.000 kilos. Empezas a facer operacións e estamos falando de entre 6.000 e 10.000 euros por ano, se non che rouban. Depois, a nivel de rendemento, pues, bueno, se é manual, temos estes rendementos, e se maquinaria, que hai maquinaria. Esta é unha prova que fixemos na Asociación Forestal de Galicia nun monte demostrativo do Pico Sacro, que temos diferentes frondosas plantadas, e que en chico desta martillo que con unha aspiradora van xa ponendo rápidamente. Hai xente moi especializada nisto. Tamén hai que ter en conta que a mellor aquí queremos facer e a mellor aquí vamos máis lento. Aquí quero dicir no sur de Pontevedra, porque non somos unha zona castañera de per se. Este traballa lá arriba en Lugo e tal, e un día está nunha finca e no día seguinte no outro porque hai. Entonces tamén as dinámicas económicas dos diferentes produtos que vamos a decir depende do mercado local e cercano que haxa, vale? Eu sei, por exemplo, estou pasando nunha comunidade aquí cerca que ainda fun outro día son Tureles e eles coñen e venden esta castaña, venden a unha frutería coñecida de Vigo que despois comercializa. Mellor non saca os 2,10 euros, pero mellor 1 euro e pico saca. Vale. O sea, lle axuda unha pequena, pues, ten traballadores propios e fan, non? A mí me sorprendeu, dixo que 4.000 kilos o ano pasado, que me sorprendido. Olivas, bueno, esta é outra cosa que tamén se puso moi de moda, se falou, hai unha gran empresa que abrí, a Aceites Obril, que promocionou e promociona, que, bueno, máis de 8.000 kilos de oliva necesitaría de procedentes de Galicia. Estes son os datos que do ano 2014 de compra do kilo da oliva. Bueno, é unha posibilidade, o olivo volve a Galicia, pero tamén hai que ter en conta que vamos a ser realistas, non? Maceira retrasa a produción de aceite al haber dañados os olivos con unas capas. Hai que ter cuidado, que non todo as matemáticas, igual que se chive un incendio. Entón hai que planificarse ben. Eu tamén teño o meu punto de prudencia para que nadie de vos se estrelle. Porque a mí, se os vosos proxectos salen perfectos, mellor para todos. Sobre todo para o monte. Cogumelos. Bueno, pues comida de Monte de Mos, por exemplo. Aquí teño un carteliño, fala contado de castañas, froitos silvestres e cogumelos. Por lo que dicía antes, pues teñen castiñeros micorrizados producindo castaña e
no seu día cogumelos. Poñen o cartel, pero teñen un carné de recolledor para os comuneiros e os da fora pois autorizan 2 kilos, unha cousiña así. Van regulando. Saben perfectamente que, como están cerca da carretera nacional, pero polo menos intenten regular que sexa repartido, non? Polo menos entre os comuneiros, que para min son os primeiros, non? Outra vez volvemos á cousa e a Gondomar, que se apostou polo sitaque, non? A produción de sitaque para vendela. Bueno, está nese traballo, isto é outra comunidade pioneira nestas cousas. Outra vez Coruso, non? Que tamén intentou facer algo aí de... traballou con... seta na biomasa que producía. E aquí vamos a poñer emprego. Supermercados, fruterías, empresas de procesado de froito, olivas, castañas, arándanos, man de obra de recolleitadora, operarios propios, viveiros forestais para planta micorrizada, empresas de plantación e mantemento. Estamos falando de froitos, todo o emprego que pode ser o que hai ao redor. Producción de mel, outra tamén. Esta mellor, normalmente a producción de mel non é tanto mellor da comunidade ou dunha empresa, sino como pequenos autónomos que teñen os seus panéis e alugan, ou alguna comunidade que poña algúns e van producindo algo de mel, vale? Aquí en Teis, por exemplo, algo fixeron nese sentido. Outra vez, supermercados, freterías, empresas de procesado de mel, e, bueno, temos mel de diferentes tipos, de piñeiro, mel de carvalho. Pastos e gandos. Antes era, nos montes veciñais, era casi por antonomasia o gran uso que se lle daba, aparte de, bueno, aproveitamento para o gando que tiñamos na casa, ou o gando extensivo que había no monte, non? Ainda hai moitos sitios, sobre todo na zona máis de interior, que, bueno, que se aproveita gando, cabra galego, tal, cabalo, diferente gando, non? Hai que ter en conta que, claro, nas zonas máis periurbanas hai que ter cuidado co gando que vais a carreteras e vais a zonas habitadas e, claro, isto non o falamos antes, as comunidades de montes temos unha responsabilidade, e o presidente, sabes que si vais a un animal e hai un accidente, tens que responsabilizarte, tens que unha burocracia, ten que haber todo, pero iso non quere dicir que as cousas ben feitas ben parece, non? Hai que buscar a zona de montes apropiadas. Aquí en Vigo tedes zonas altas onde hai cabalos, e se a unha zona se vai producir, por exemplo, a nivel un poquinho extensivo, pero un poquinho de alta producción para vivir unha persona, pois hai que facer un cherres para ir rotando tamén, que tamén sirve para controlar a biomasa, vale? Este é o caso de Monte Cadalá, na Estrada. Pois así, de Monte Cadalá podemos falar pois todo o día, se queremos, porque teñen unha experiencia importante, pero, bueno, o importante é que uniron pois cerca de 800-900 hectáreas de montes de particulares, non son montes veciñais, son montes de particulares que se uniron, toda esta mancha verde, para xestionarse conjuntamente. É algo que foi por unha Úrsula no seu día, cando se promocionaron o bipartito as Úrsula, e agora siguen traballando, producen pastos, algo de repoblación, forraxe para alimentar o gando, bueno, porcino, silvopastoral, bueno, van compasinando, pero sobre todo centrado no gando, porque despois o que caprino e vagún, porque despois comercializan a carne, e normalmente eles comercializan os produtos, e teñen un produto con marca propia, vale? Estes se están arriscando, están facendo unha aposta, teñen traballadores, teñen xente, forman propios veciños, vale? Bueno, cabras, porco celta, e aquí vou poñer emprego que pode generar o pastos e os gandos, non veterinarios, vale? Obviamente, construcción de peches, empresas de transporte, distribuidoras. Outro aspecto importante, non sei se me paso, Óscar, ti córtame. Sen problema, a resina. Tamén está moi de moda, últimamente falase moito, hai xente que está traballando traballando coa resina, recuperando os usos tradicionais da aproveitamento resinero. E normalmente en Orizán, por exemplo, están estudiando unha cosa que preocupa moitas comunidades ou moitos propietarios, é se resino, cando se ese momento da corta, que calidade vai ter esa madeira, non? Porque ainda temos aí na mente o tema de piñeiro, madeira, non? E o mellor a resina lle dá máis rendimento.
normalmente vai asociado que hai unha persona ten asociado, pois non sei se eran 10.000 árboles ou algo así, non? Entonces, el xestiona unha cantidad e con esos, non sei se eran 10.000, me decía outro día unha técnica que estaba dando formación en Resina. Pois con ese 10.000 árboles, que serían 10 hectáreas, non? 10 hectáreas. A calidad de madeira vais. Eso están facendo estudios, obviamente non é o mismo, pero hai que mirar, depende pa que e o que, e depende, obviamente, o que se generou. Al final hai que facer o cómputo total. Porque esta persona está creando un emprego, non? Ou un ou dous empregos, neste caso. É outra posibilidade de bioeconomía, sobre todo porque a resina despois se utiliza como sustituto de moitos produtos que veñen do petróleo, non? De combustibles fósiles. Antes de que houvese tanto o boom do petróleo coas prospección petrolíferas e ese mercado de combustibles fósiles, a maioría de gomas e diferentes produtos viñen das resinas, vale? Entonces se está recuperando, o cal está ben, porque tamén vamos a ser claros, o día que haxa o crack do petróleo, hai que, nesta sociedade temos moitos produtos que necesitamos gomas e isto todo provén de petróleo, pero con resina, que é un produto natural, tamén dá ese tipo de materiales que poden ser usados, non? Bens intangibles, xa estou na recta final. Que son esos dos bens intangibles, non? Oye, pois mira, o patrimonio cultural, a auga, almacenamento, regulación, biodiversidade, sumidero de CO2, o esparecemento en sí, disfrutar da natureza, a paisaxe, e poño aquí en rojo ben claro que os donos dos montes non reciben compensación alguna por eles. Algún caso sí que hai. Digamos que, por exemplo, este convenio que ten o Concello co Monte de Vigo, pois, bueno, pois sirve para, como compensación polo ben intangible que xenera a sociedade, non? Os parques forestais que promove a Deputación, por exemplo, pois podría ser tamén nesa línea. Podemos, bueno, unha empresa como outro día que, bueno, pois vou facer unha inversión nun monte veciñal sin nada a cambio para que faga unha repoblación nunha vaguada que ao final é un tema de biodiversidade e de regulación de auga. Bueno, pois alguna cosiña vai habendo, pero o que se fai dentro dos montes e dos montes veciñais é tan grande a nivel de bens intangibles que para mí sigue estando infravalorado, vale? Fisación de carbono. Hai, ese sistema se falando moito no protocolo de Kioto, a posibilidade do pago por compensación das emisións de carbono, e aí entran directamente os montes, e os montes galegos, os montes de España, os portugueses, todos os montes. Existe efectivamente un registro de proxectos forestais de absorción de carbono. Non vou meter moito neste tema, pero bueno, ese registro existe, e iso vai ser basicamente, existe un registro, eu digo, meto un proxecto. Eu teño este monte que ten 50 hectáreas que van a fixar carbono, que acabo de plantalas agora. Entonces, eu meto aí o meu proxecto e unha industria que emite CO2, unha industria que por as chimeneas emite CO2 por a súa actividade, participa dese registro e dice, bueno, que me pode compensar a miña emisión de CO2? Entonces, eu poño uns cartos porque sei que ese proxecto de 50 hectáreas me está compensando tanta cantidad de CO2. Entonces, digamos que é un camiño para o meu futuro que as industrias ou unha actividade como o transporte, estivemos outro día nunha charla sobre unha posibilidade de compensación dentro dos transportistas de Pontevedra, compense apoiando a creación deses desenvolvemento deses proxectos ou a creación desas masas a emisión que eles fan de CO2. Entonces é cunha compensación social. Bueno, hai dous tipos, isto por se vos interesa, hai dous tipos, as repoblacións forestais cando hai un cambio de uso dende o 31 de 12 do 89, pero que antes non eran forestales, basicamente, antes desa fecha, do 89, non eran forestales e despois se cambiaron se plantaron. Entonces, esas serían susceptibles de entrar no registro de proxectos e despois aquelas que sufriron un incendio que puedan entrar na súa restauración, no restauración da masa forestal, pois, bueno, sería susceptible tamén de entrar nese registro. Isto está verde, non de todo, pero está así, ainda non está moi dinámico o tema, pero se está traballando. Xa o Ministerio, ese o Ministerio actual da Transición Ecolóxica, ten ese registro, non? Ui, perdón. Por exemplo, aquí no monte de Vigo, pois, bueno, arderon 69 hectáreas de régimen forestal,
bueno, mixto 28 hectáreas, 113 frondosas, 99 de eucalipto e 261 de piñeiro. Estas superficies serían susceptibles de empezar un proxecto para que entrase nese registro e que despois unha empresa estivese interesada en apoiar a súa regeneración. Vale. Digo porque así se queda dito. Troco 2, que está con eso, puxos en contacto con a Mancomunidade de Vigo para ese tema. Precisamente hai unha posible xuntanza en breve. Eses son os do transportista de Pontevedra. Efectivamente. Patrimonio cultural. Obviamente, patrimonio cultural, estas son imaxes de aquí de Vigo, pois bueno, en todos os sitios da provincia hai riqueza patrimonial que teñen un gran potencial turístico, con rutas, vale? E, obviamente, habrá guías especialistas de patrimonio, estudios e informes arqueolóxicos que hai que facer, así que a veces dá o patrimonio os seus problemas, e os técnicos e os propietarios temos porque hai que pagar 3.000 euros se estar no metro do 195 e queda de arriba a mama e teño que pagar 2.000 euros para que me fagan un tal, se estás a 5 metros, sí, pero que estés a 195 metros e que teñen que facer un plan de control arqueolóxico, cando non hai risco, a veces non se, eso se ten protestado múltiples veces na Xunta para que sexa algo lóxico tamén, pero hai que proteger o patrimonio, esos somos os primeiros. Empresas de restauración, roteiros turísticos, hostelería local, por exemplo, en Rondela e se está tendo o Concello, por exemplo, promocionando rutas polos montes para visitar, os anoite, por exemplo, hai un que foi eu hai 3 semanas, pois non se repite, de visita nocturna para mirar petroglifos, que son espectaculares, vos lo recomendo. A visita nocturna para mirar petroglifos son do mellor que hai. Son espectaculares. Pois, bueno, ese técnico que está ali, ese arqueólogo, con un recurso que hai no monte, que é propiedade das comunidades, aos particulares tamén, bueno, serase un emprego, vale? Dinamismo tamén a nivel de bioeconomía. Deporte na natureza, bueno, aquí sodes pioneiros con andainas, ou se mismo están no monte, trails, vale? Hai rutas en todas, máis de 120 km de senderos, emprego, bueno, pois os comercios de roupa, o Decathlon debe estar encantado en Vigo, como ese outras pequenas empresas de pequenas de material deportivo, logística, imprentas, diseñadores, hostelería local, turismo de natureza. Isto tamén é economía ligada aos montes. Uso social recreativo, vale? Áreas recreativas. Chegamos, facemos uso, marchamos. Vou contar un conto. Resulta que eu aí atrás, no Bran, fun a Amarante, onde está o parque acuático en Portugal, fun con a miña familia e o mellor non vos importa, pero bueno, vos lo conto para 40 e pico euros unha tarde. Nos pasamos espectacular, foi genial, nos mollamos, saltamos, fomos a Portugal, volvemos. A semana seguinte subimos aí arriba ao monte, a un dos nosos que temos ali en Rondel, fomos ás mesas que había, fomos a mirar o petroglifo de tal, había un miradoiro sobre a ría, de arriba se miraba todo, terminamos a xornada, nos comemos os nosos bocadillos, coste 0 euros. Valorámoslo, non o valoramos, e isto xa enlazo co de hai que mirar mellor con perspectiva. A mí tiven a medio diferente, son diferentes actividades de ocio, pero pasámoslo ben. E terminamos e estaban os bancos perfectos, o roteiro ben señalizado, non nos perdimos, chegamos, subimos, volvimos para casa tranquilo, miramos aquelas vistas co cráter perfecto, coste 0 euros. Noutros países creo que hai un donativo voluntario, non? Por aí arriba. Iso mellor hai que pensarlo. Iso é bioeconomía tamén, Bueno, aquí hai moitas hectáreas, emprego de novo ligado, bueno, moitas hectáreas, 35 hectáreas de áreas recreativas, emprego de mantemento, distribuidor de alimento, comercio de roupa para ir ao monte. Divulgación, isto tampouco non nos vamos a olvidar, enlazamos co de antes. Bueno, pues aquí en Monte de Vigo, pues un parque botánico, un parque de piñeiros do mundo, sinalización do que hai no monte, e veñen os escolares, cos seus profesores, veñen os monitores, coa xente que ven debidamente preparada, bioeconomía tamén, todo iso é emprego tamén, rutas que se pagan para visitar estes recursos que hai no monte, guías e docentes, imprentas porque, bueno, teñen que facer estes recursos, non solamente ganan os que cortan a madeira, hai máis xente que pode gañar sosters, bueno, poñer os enxeñeiros e enxeñeras porque senón hai non vou quedar sin emprego, tamén. Turismo divulgativo é fundamental,
Ciclo da auga, estamos terminando, perdona que eu sempre me esteo de famar, non? Hai unha gran necesidade de suministro de auga, e a auga, como decía antes, provén de onde provén. Ou do río, se aí estás ao lado do Miño, venche do Miño, ou do río X, ou embalses, que é auga de escorrentía, ou dun regueiro, que venga hasta o río, e de auga de escorrentía de todos os montes do entorno. Estou, con todo o respeto, pois hai xente que igual que me dicía, de onde ven a neno que lle preguntaba, de onde ven o leite do supermercado? Non, da vaca. De onde ven a auga? Ben disto. Temos que educar máis de onde ven o recurso. E despois dicimos, cal é o valor que lle damos á auga e ao mantemento deste recurso? Se pregunto a solto. Podemos dicir, o recibo da cual me dice que son 40 euros o ano. Xa me están atracando. Entón, dúas preguntas. É suficiente ou non? Eu non digo de subir o coste. Pero a miña pregunta sería ben a segunda. Deses 40 euros, cantos veñen para restaurar a cuberta vegetal que favorece que se manteña auga nesa zona? Eu fun aí pouco, non fun a nada, pero fun a Oeiras, e cheguei ali, a pista estaba como estaba, a ardera no seu día non se corta, e toda esta auga vai, os que beben en Vigo, en Redondela. Home, pois se hai necesidade daquela comunidade, a comunidade do Itabén, a comunidade do outro lado da lá, que hai que quitar aqueles árboles queimados, que hai que plantar frondosas nun entorno de 20-30 metros ao redor para que cando a auga sexa a maior calidad posible, que hai que eliminar o mellor as acacias e non sei que. Oye, pois eso debía sair de algún lado. Porque ese é o gasto de mantemento de ter este servicio ao abrir a villa. Tamén o deixo aí. Zona protectora de biodiversidade. Obviamente non me quero olvidar deste un monte de aquí de Vigo. Sañáns, creo que é, sí. Son todas as zonas protectoras que ten definidas, de diferente índole, frondosas, algo de patrimonio aquí uns carballos. Vale. Tamén, cal é o valor que lle damos ao mantemento e mellora das zonas de reserva protectoras á diversidade que permiten ter outras especies diferentes no montes as habituais de productoras, que tamén aquí arriba quando hai zona productora non pasa nada, ten que compasinar, hai que buscar un equilibrio, pero se queremos ese equilibrio nos facemos esa pregunta, cal é o valor que lle damos e como estamos dispostos a colaborar o 55 o 51% desa xente que está disposta a colaborar para mellorar esta cuestión, vale? E isto todo pode xerar tamén moita bioeconomía de conservación, vale? E de material xenético exclusivo que pode dar no futuro, bueno, pues outras alternativas que podan ser útiles para o ser humano, non? Dúas últimas. Isto xa é, bueno, posibilidade de futuro. Isto que se chama bioeconomía pura últimamente que se está falando, por exemplo, biomasa para industria do automóvel. Mira, pues aquí temos un Mercedes de primeira gama e todo isto está feito con recursos do monte, todas estas partes, vale? Diferentes tableiros e tal, con tecnoloxía que se está estudiando, aí temos o certaje en Porriño, hai diferentes proxectos de a ver como biocomposar, se chama, non? Bueno, a partir de biomasa, restos de corda, material, madeira, se poden optimizar e darlle flexibilidade a estes produtos, esos son produtos exclusivos e que sustitúan sobre todo os plásticos. Vamos ir á clave tamén da cuestión. Produtos sostenibles que me satisfagan o que antes era plástico e que veñan ao final dos montes. O mesmo con construcción de madeira. Bueno, isto xa é tradicional, a construcción de madeira xa é máis tradicional que pa que, coas vigas de castiñeiro, de carballo, donde o hai. Pero se pronostica un forte desenvolvemento a medio plazo, tal como sabía na filmina onde aparecía aquele edificio de 7 ou 8 plantas, porque cada vez máis hai mellores técnicas constructivas e a madeira está resultando como un material moi versátil e moi atractivo, vale? Aí, por exemplo, agora estás investigando aquí en Galicia, que xa está facendo o resto de Europa, a ver a posibilidade de facer madeira de exterior termotratada, non? Porque ten unha resistencia a intemperie bastante elevada, e se é mellor, hasta que cara? Pero se é cara implica que ten que ter unhas características técnicas específicas e o propietario mellor e o gestor dese monte vai ter unha renta mellor por esa madeira que se vai pagar mellor no mercado, vale? Industria química. A industria química ahora, digamos que está loca coas nanocelulosas e as celulosas. Outro día estábamos en o CETIN, en Coruña. Bueno, pois andan facendo experimentos experiencias coa investigación coas nanocelulosas para como sustitutivos o mezcla con cementos,
vale? Mira, temos saúde, higiene, combustibles, vivenda, novos envases. Bueno, daqui a 2030 se espera unha gran evolución do uso das nanocelulosas, non? Que ao final a celulosa provén da madeira. Industria textil, non? Tamén se está traballando na industria textil. Este é o Tencel, unha marca que se está facendo con fibra de celulosa. Temos aí un esquema do monte, pasa a astilla, se fai a pulpa de papel e temos unha fibra. Este é o Tencel, que a fibra de celulosa, algodón e alá, non? E esta fibra, así como curiosidade, se utiliza moito para prenda fina. É unha prenda destes como licras, non? Sustituíba a licra, que a licra é totalmente artificial, pois é unha tela que se está utilizando nese tipo de vestimentas, non? Vestimenta fina, non este vestimenta gruesa, senón tipo licra ou... Bueno, non son experto en... Bueno, esa é outra posibilidade e creo que hasta aí xa me pasei suficiente. Hasta aí se lee a miña parte.